En principio estamos aquí hoxe, como levamos meses facendo movilizacións, tanto os martes como os xoves, en defensa do sector naval e na reclamación de emprego pa a comarca. Aparte, hoxe sí estamos aquí porque mañán se espera unha decisión definitiva pa a salvación de Vulcano e temos decidido pois concentrarnos aquí e votar aquí todo o día, toda a noite, hasta mañán que sepamos algunha noticia de Madrid, non? Creemos que a situación pende dun fío pa o Asteleiro, o Comité de Empresa se vai a desplazar hasta Madrid e nos quedaremos aquí dentro encerrados esperando que nos den algunha resposta de Madrid, que esperemos que sexa satisfactoria, non? Temos que ter en conta que nos últimos meses, como xa habíamos anunciado, os ERE suspensivos se iban a convertir en ERES distintivos, o comprobamos a finales do ano pasado con varias empresas que realmente xa, desapareceron, hai que decir as cousas como son, pecharon as empresas, varios centros de traballadores remataron eses ERES de suspensivos e se convertiron en distintivos, e sí que sería primordial, si realmente hai ese compromiso, de que o propio goberno sacara unhas medidas que puderan manter eses traballadores dentro das empresas e evitar eses seres de extinción. Mañán é a decisión de Pimar, donde se vai a acordar a posible quita do 80% que plantexe a Vulcano. Pimar é o maior acreedor que ten este momento Asteleiro. Si Pimar acepta a quita do 80%, os demais acreedores non lles queda máis remedio que aceptar, porque con que acepte a mitad máis un é suficiente. Neste caso, a mitad máis un até en Pimar, que é o Ministerio de Industria, e ademais as auxiliares ou outro resto e tal están de acordo na quita do 80%, que sabemos que é unha sangría, pero sería a continuidade do Asteleiro na comarca de Vigo, non? Nestes momentos, con pouca carga de traballo que hai, é fundamental que se manteñan todos os asteleiros, porque pode ser unha cadea que, se cai un, que poidan cair os demais. Está pendiente dun fío este, que se acaba hoxe en Pimar, mañán en Pimar, e Vulcano, eu digo, e Barreras, que no mes de xuño tamén saldrá do concurso de acreedores, donde tamén esperemos que, bueno, que haya unha posibilidade dun acordo cos acreedores para que se salva tamén o asteleiro Barreras, non? Dos asteleiros que entre os dous moven o 50% da construción naval aquí na comarca de Vigo. É necesario que haya unha contestación social, as organizacións que realmente pois teñen conciencia da situación hacia onde nos levan, e temos aí casos pois moi preto, como é o caso de Portugal e sobre todo Grecia, pois é necesaria esa movilización cara pois a marzo, folga xeral, pois se debe empezar a coller conciencia de que temos que empezar a dar eses pasos para evitar que isto pois vaya moito máis, non?